Do seu libro Patria do Mar, damosles hoxe a benvida dende terras de mar e de xentes de mar. Estamos no Parque Público de Burela, no medio da Mariña de Lugo. E por que estamos aquí? Pois porque despois de moitos anos, esta bisbarra pode ollar o circuito galego de televisión española en Galicia sen pontos negros, dende o Vicedo ata Ribadeo. Por eso estamos aquí e tamén pois porque queremos que vostede, que está en Póvoa de Tribes ou en Tui, por exemplo, coñeza un pouco máis desta bisbarra, coñeza as súas xentes, coñeza a súa paisaxe, o seu vivir cotián. Por eso estamos aquí e por eso lles decimos boa tarde dende estas terras de mar e de xentes de mar. Ben, pois, ata non hai moitos días as caras que lles informaban a todos vostedes, as xentes da Mariña de Lugo, sobre o que acontece neste mundo noso, eran as dos compañeiros do circuito regional de televisión española en Asturias. Non chegábamos aquí televisión española en Galicia. Hai días xa que imaxes como as que imos ollar do telexornal de televisión española en Galicia pois son frecuentes xa nos bares da Mariña de Lugo. Votamos agora a información política. O concelleiro centrista recoñece que ten conversas moi avanzadas co presidente de Centristo na política. Roberto Álvarez, alcalde de Cervo, boa tarde. Costou moito que estas imaxes que ollamos se fixeran por fin realidade na Mariña de Lugo? Sí, así es. Hubo que realizar esfuerzos, primero humanos, para hacer posible que los repetidores, los reemisores estuvieran instalados. Costó un esfuerzo importante, también económico, hay que decirlo, pero bueno, lo que más costó fue tiempo, porque fue una tarea, una gestión larga y duradera, pero al final mereció toda la pena, porque hoy es posible, en estos días, que veamos esas imágenes que son las que queríamos ver, las de Galicia, para nosotros los que vivimos en Galicia, y nuestras imágenes para los que también las quieran ver desde Galicia. Eran moitos os pontos negros da Mariña de Lugo nos que non se veía. E deste reemisor que se instala non se vai beneficiar solamente pois a vila de Burela, Cervo, San Ciprián, senón pois outros puntos da Mariña de Lugo, non? Sí, así es. Cabe la posibilidad en este tema de que sean otros puntos de nuestra comarca los que también se beneficien, y eso también nos alegra porque somos solidarios con otros pueblos de nuestra comarca. O sea, aunque la inversión económica, la inversión de gestión, la inversión humana, por decirlo de alguna forma, se centró en nuestro concello, pero bueno, así posibilitamos que los demás sean partícipes de esta alegría que hoy tenemos nosotros también. Alcalde, que foi o que máis lle molestou nestes últimos tempos que non se vira, ou que non viran os paisanos de aquí como saían na televisión? Bueno, acontecimientos que se desarrollaban lógicamente en Burela, en San Ciprián, en Sargadelos. Este es un concello dinámico donde acontecen prácticamente casi todos los días noticias, cuestiones que son noticiables y no se podían ver. Aspectos humanos de nuestro municipio que deseábamos ver y bueno, estábamos supeditados a ver otras cuestiones que eran interesantes de Asturias, pero no son las que nos interesan aquí en nuestro concello. Por certo que Roberto Álvarez é alcalde da vila de Cervo dende hai 4 anos, é asturiano. Imagino que moitas veces lle dirían con un pouco de sorna que isto de que non se vira a televisión española en Galicia e que se vira asturiana era un pouco pois responsabilidade súa directa, non? Sí, así es. Lógicamente, pues con cierta ironía, pues me castigaban permanentemente, incluso insistiéndome en que a mí me interesaba que se vieran más las imágenes de Galicia, no siendo cierto, y lo entendía como una crítica para que yo me espabilara en conseguir que se viera lo que hoy estamos viendo, ¿no? Sergio, cantas veces sacou vostede o alcalde e o alcalde non se viu? Bueno, pues hasta estos días nunca se viu cando saquei, porque non se vía a televisión española, o centro regional non se vía no noso municipio, principalmente na parroquia de Burela.
Sergio López é o corresponsal de Televisión Española en Galicia dende que non había aínda nin centro regional. É case pois, o corresponsal dende os tempos do nodo. Desde 67. É a persoa pois que encargouse de que, aínda que aquí non se viran as imaxes que de aquí se sacaban, pois que sí se viran no resto de España. Sergio, hoxe estamos follando agora un temporal, que foi unha das noticias por aí de última década dos 70 ou por aí que vostede sacou, non? Sí, bueno, temporal fixéronse varias épocas, imágenes de temporal, o que pasa que precisamente casi nunca se viron en Burela porque nunca se viu televisión española en Galicia, en Burela. Entonces vino a través de un telediario que podíais mandar para a televisión española cando a cousa era gorda, de temporales, de barcos en peligro, e de incendios de barcos e todas as imágenes que se fixeron tanto desde hai tantos anos por aquí. Cantos kilómetros fixo Sergio? Cantos kilómetros faría para ollar a ver se as súas imaxes, as imaxes que ele mandaba a televisión saían, non? Pois mira, moitas veces preguntaba, cando era un reportaxe que a mí me interesaba e estaba ilusionado por velo, preguntaba a que hora me poñían ou cando me poñían para ir velo Viveiro, pero isto cantidad de veces. Por exemplo, a festa da Rapa das Vestas, que había imágenes tan bonitas da pelea dos cabalos, todo ese folclore que xa se iba a filmar o día antes para completar o reportaxe, pois era un dos temas de festas típicas que che gustaba moito ver por as imágenes bonitas. Estamos agora ollando unha rapa de Sergio. Imagino que hoxe unha das persoas máis emocionadas deste pobo que a chegada do circuito galego de televisión española aquí a Mariña será Sergio, non? Hombre, estou moi contento por verse aquí, por lo menos agora non me dice a xente, oye, todo canto andas facendo, aquí non vemos nada, e agora non me dirán eso porque xa se ve en todos os sitios. Terá, Sergio, vostede moitísimas anécdotas, porque ademais nós sabemos que vostede dos cámaras que viaxou e viaxa sempre ca cámara no maleteiro do coche, ainda que non vaya a traballar. Efectivamente. E, bueno, que estás máis a punto que se surge calquer cousa na carretera, ou no mar principalmente, que son as imágenes que eu fixen tan actualizadas que surge calquer cousa, e vas ali, levas o teu equipo e filmas xa. E imagino que turísticamente vendería sempre moi ben esta bisbarra que tanto ama, Sergio. Turísticamente que vostede tentaría de amosar ben esta bisbarra, non? Hombre, desde logo. Porque teñen vostedes turísticamente moito que amosar, non, señor alcalde? Sí, es una zona turística y bueno, lógicamente tenemos mucho que enseñar, queremos que se acerquen cada vez más los ciudadanos que tienen la posibilidad de viajar a nuestro concello, aunque ya lo están haciendo en los últimos tiempos. ¿Qué le parece, señor alcalde, si amosamos un pouco pois parte desta fermosísima bisbarra? Sí, me parece perfectamente. Gracias a todos por estar hoxe aquí. A nosa compañeira Inma Iroa, que será, por certo, corresponsal, será corresponsal de Televisión Española en Galicia nesta bisbarra, e tamén inauguran vostedes centro, oficinas para televisión ao tempo que inauguran reemisor. Pois ben, Inma Iroa vai nos levar hoxe dende Burela ao Vicedo. A Mariña Luguesa, no primeiro tramo do Cantábrico, atópase ben apedreirada por dúas rías de beleza recoñecida. A do Barqueiro, no Vicedo, que a separa da provincia da Coruña, e a de Ribadeo, que serve máis que de fronteira, de canle de irmandade cos asturianos da outra banda do Eo. Burela, situada a medio camiño, serve un pouco para marcar a separación entre a Mariña Oriental, que ten en Ribadeo a súa capital, e a Mariña Occidental con Viveiro como vila máis importante. Pero Burela de Cabo non só serve para separar, senón que tamén serve de nó. Esta é a vila máis nova e a de maior desenrolo da Mariña. Ten os niveis de construción maiores de Galicia e a súa tradición mariñeira confírmase co seu liderazgo na costeira do Bonito, a máis potente de Galicia e a segunda do Cantábrico. E coa súa procesión marítima, que se atopa entre as máis importantes do norte e na que lle renden culto a Virxe do Carme. Nos últimos anos, pillou a zona de ter a poboación inmigrante moura mellor integrada que se coñece. Aos anales da historia, pasou polo achazgo no seu concello do famoso Torques de Burela, actualmente no Museo Provincial de Lugo. A capital do concello está en Cervo, unha vila pequeniña onde se ve o gusto nas casas ben conservadas, o gusto dunha paisaxe rural na que a cerámica de Sargadelos, ali encravada, tinga os arredores con algo de seu. Gracias a Sargadelos, Cervo é unha aldea cosmopolita. Os rapaces centroeuropeos, americanos, latinos ou chineses que veñen cada brao a intercambiarse experiencias aos tallares de Sargadelos comunican ben con Cervo e deixan nas casas
os relatos dos seus países a cambio das historias do Ibáñez, o marqués e fundador do antigo Sargadelos, do paseo dos enamorados, que de salto de auga que suministraba enerxía hai 2 séculos á siderurxia de Sargadelos, convertiuse co paso dos anos, gracias á beleza dos árboles e o pasar das augas, en xeografía de apaixoados noivos. Ou as historias dos xardíns do Pazo de Taladriz e do propio Pazo de Sargadelos. Cara ao oeste, seguindo unha costa brava, damos con San Cibrao, cun faro no pico do monte e 2 praias, unha na mesma vila que ten unha bandeira azul e a da Cova ao abrigo do espigón do porto de Alúmina que ten anacos de nácar brilante como non vin noutra praia. Para dar testemunha do mariñeira que foi sempre San Cibrao, ten un museo do mar para velas, conchas, ourizos, maquetas de navíos, peixes con nomes difíciles e aparatos de buscar o norde. E ali, perto do museo, hai un carpinteiro de Ribeira que ten sempre algún barco a medio facer. Daqui, nun pulo, chégase a Morás, onde estaba a antigua fábrica de baleas, e dali a Punta Rocadoira, na entrada da ría de Viveiro. Sitio de abrigo dos mercantes nos días de temporal, ría de longos areais e boa para os amantes da vela, para os que gostan da paisaxe dos árbores adentrándose no mar, e para pasear polas rúas empedradas de Viveiro, disfroitando cos versos de Noriega Varela e das historias e tradicións desta vila que agora, por Semana Santa, conta coas procesións máis interesantes de Galicia. A festa do Naseiro, en agosto, celébrase á beira do río Landro, moi perto dos eucaliptais máis grandes de Europa e moi perto da Serra do Xistral, onde se fai unha das varias rapas que hai na Mariña. Os afeizoados á pesca e á caza poden o pasar en grande, no mar ou nos ríos, sexan salmóns, troitas, lampreas ou angulas. No Vicedo, na ría do Barqueiro, as praias e a riqueza marisqueira son a mellor recomendación. E para rematar a viaxe, unha excursión polo río Sor, fronteira incontaminada, vexetal e troiteira que separa a Mariña Luguesa da provincia da Coruña. Esta é unha comarca, unha bisbarra en expansión, unha bisbarra que mira o futuro e que traballa día a día para construílo. O mar e a industria. Hai uns 15 anos todos os medios de comunicación facían secos, casi que sorprendidos do paso de enormes camións polas estreitas estradas de Lugo, portando tamén enormes pezas e enorme maquinaria. Nacía Alúmina Aluminio, unha empresa que co paso de tempo daría traballo a emprego directo a 2.000 traballadores e faría crecer económica e socialmente a toda a comarca. José Luis Mañita, boa tarde. Boas tardes. José Luis Mañita é director de Alúmina Aluminio dende ano 87, moitos anos xa de empresa, é unha empresa que segue crecendo porque teño entendido que últimamente pois estáse a facer unha importante ampliación con unha nova planta de aluminios, non? Tenemos una planta de alúminas especiales, que es recuperación de una parte del polvo que se produce en la fabricación de alúminas metalúrgicas, y va a empezar el día 1 de abril, ya empieza la producción, ya están todos los equipos probados y la nueva planta terminada. Unha planta que dará emprego tamén a 60 persoas máis. No llegaremos a tanto en esta primera fase. En la primera fase empezará con 26 personas, pero luego según vayan diversificando productos y haciendo cosas nuevas, se dará empleo a más personas. Pero de momento empezamos con 26. Con 26. Nos últimos tempos, cando se fala de Alúmina Aluminio, tamén se relaciona un pouco pois a empresa co gas, ca posible chegada do gas a Galicia, non? Bueno, ahí nosotros hemos dicho siempre que seremos unos consumidores de gas, que estamos por consumir gas y creo que seremos probablemente los primeros consumidores en cantidad de Galicia y estamos esperando que la decisión se tome. En el momento que el gas esté aquí, nosotros empezaremos a consumir. Hai, señor Mañita, algún outro proxecto de modernización? Porque moitas veces falouse de que Alúmina Aluminio necesita modernizarse máis, que necesitaba ampliar un pouco a súa produción, facer ese tren de laminado, do que se falou tanto en ese caso concreto no, dentro de lo que es San Ciprián, esta nueva planta de alúminas especiales es una modernización. La producción de alúmina se ha incrementado en un 25% y en la planta de aluminio las cubas que se montaron aquí en 1978-79 se están transformando en una tecnología más moderna que también es una manera de invertir y de poner la planta al día. Falábamos, cando comezábamos esta entrevista con vostede, de que hai 15 anos pois a xente sorprendeuse que a chegada daqueles camións polas estreitiñas estradas da provincia, portando pois a enorme maquinaria para a construcción de alúmina, pero tempo despois, hai 3 anos case, pois Alúmina Aluminio foi outra vez noticia
de titulares, noticia de abrir informativos en moitos casos pola chegada dos bidóns do Casón e todo o que isto generou. Quedan moitas secuelas daquelo? En mi opinión no quedan secuelas, es una cosa que se ha olvidado. La gente de la plantilla está trabajando, la fábrica ha tenido beneficios en los años, fueron unos camiones más pequeños que los que hablábamos del 75 y las consecuencias han durado poco tiempo. Yo creo que no hay secuelas, no existen ya secuelas del caso. Como acorda vostede aqueles días, señor Moñita? Imagino que serían uns dos días máis bueno, no fueron muy agradables, Eso. porque da un poco sensación de impotencia muchas veces, lo cual es incómodo. Bueno, hay que mirar hacia adelante y seguir haciendo las cosas que necesita San Ciprián y la Mariña. Si tivera que resumir vostede así rápidamente a incidencia de aluminio na bisbarra, concretamente nos concellos de Cervo e de Xove, que nos diría? Yo orientaría en que la plantilla, la gente que está trabajando en la fábrica ha pedido tal cantidad, ha expresado tal cantidad de necesidades que en el aspecto de escuelas, en el aspecto cultural, corales, música, se ha desarrollado muchísimo la vida dentro de la Mariña. Creo que como consecuencia de esas 2000 personas que empezaron a pedir cosas que una zona más bien rural y pesquera no estaba acostumbrada a pedir. Y eso ha sido bueno para todos. Señor Moñita, por estar hoxe connosco. Seguimos a falar de industria, de máis industria na Mariña, industria bella e industria renovada. Sargadelos, non tantos postos de traballo como xenera aluminio, concretamente uns 150, pero sí leva Sargadelos o nome da Mariña a todos os rincóns do mundo. Quen non ten unha peza de Sargadelos na casa ou quen non regalou en algunha ocasión unha peza de Sargadelos? Hoxe Sargadelos está comandada, por decirlo de algún xeito, por Isaac Díaz Pardo, pero o soño feito realidade de Sargadelos remontase a 200 anos atrás e foi o soño dun home que se adiantou ao seu tempo, o soño de Antonio Reimundo Ibáñez, o marqués de Sargadelos. O Sargadelos actual que todos coñecemos empezou a traballar hai pouco máis de 2 décadas empurrado pola figura de Isaac Díaz Pardo. Sen embargo, este Sargadelos recolleu unha tradición cerámica de gran prestixio que fundara tamén na parroquia de Sargadelos hai casi 2 séculos Antonio Reimundo Ibáñez, máis coñecido como Marqués de Sargadelos. A este home emprendedor débeselle a instalación da primeira siderurxia que fora ubicada a últimos do século XVIII e dotada dos medios máis modernos en Sargadelos, Cervo. O Marqués acometeu aquí ao mesmo tempo unha repoboación forestal para conseguir leña e unha presa no río Xunco para conseguir enerxía. Atopou atrancos, pero a pesar da forte oposición de competidores, traballadores e campesiños, Ibáñez puido sobrepoñerse e unhos anos máis tarde funda a fábrica de loza e ponse a planificar outra de vidro. Nestes menesteres o pillou a Guerra da Independencia e Ibáñez, ao que acusan injustamente de colaborar cos franceses, é asasinado. En realidade, o seu delito fora adiantarse aos tempos. Tras a morte do Marqués, as fábricas seguen traballando baixo a tutela de persoas distintas e con éxito comercial e artístico desigual ata 1875, ano en que foi a ruína a empresa. Para o novo proxecto de Sargadelos, o cabalo de batalla de Díaz Pardo era o aproveitamento dos caolíns desta bisbarra. Xa daquela, a concesión destes caolíns extraordinarios estaba en maus da empresa xermano-española Ecesa, na que tiña participación especial o grupo Rosenthal. Este caolín de grandes propiedades para a industria cerámica está sendo utilizado polas firmas máis importantes do mundo. Na Mariña serve de materia prima non só ao grupo Sargadelos, senón a Cerámicas Burelarte e a Gres Burela. Os Sargadelos vello, os Sargadelos de sempre, os Sargadelos de agora. Santiago Sineiro, boa tarde. Santiago Sineiro é o gerente na actualidade da empresa Sargadelos. E Sargadelos, Santiago, é moitísimo máis que unha fábrica de cerámica, non? Ai, sí, Sargadelos, digamos que a ala industrial de un proxecto que coido que é un proxecto recuperador da memoria histórica de Galicia. As fábricas de Sargadelos e do Castro, porque somos un grupo, son, digamos, a ala industrial. Pero logo hai outras cousas, como Edicións do Castro, como o Museo de Arte Carlos Maside, de Arte Contemporánea,
como o Seminario de Estudos Galegos, como o Instituto Galego de Información. Isto foi un proxecto do Laboratorio de Formas de Galicia que naceu na emigración ou exilio argentino e que se plasmou en Sargadelos a partir do ano 1970, que é cando se inaugurou a actual fábrica de porcelana de mesa decorativa, non? Antes había comenzado en 1949 Cerámicas do Castro, e a partir de 1970, pois en Sargadelos revitalizamos o que había sido 200 anos antes, pois unha fábrica de louza e unha siderurxia, a primeira siderurxia de España. Neste proxecto, en todo isto que nos acaba de contar, pois algo que é moi importante, que a educación, que tamén ten en conta Sargadelos, non? E a renovación tecnolóxica. A investigación, as escolas, desde o ano 1972, ininterrumpidamente, se está celebrando unha escola libre de cerámica. Chamamos así libre porque verdadeiramente non se lle impón ningún tipo de condicionamentos aos asistentes. Unhas 75 persoas non veñen máis porque non temos capacidade para acoller máis xente. E así se están celebrando desde o ano 1972, o sea que este ano é a 20ª edición, non? E despois, claro, o máis importante en Sargadelos é a investigación de formas e a investigación de materiais, non? Hai algún proxecto novo, Santiago, de ampliación? Pois mira, agora temos entre maus a investigación sobre cristal e sobre biocerámica. O poder elaborar prótesis en cerámica, cousa que actualmente en España todo é de importación, e a ver se un día podemos chegar a fabricar aquí prótesis de cerámica, non? E o que pode ser tamén unha fábrica de cristal, de mesa e decorativo. Seguro que en este sintre estás preguntando moito aficionado a cerámica e moito estudioso que como pode participar nesas experiencias dos veráns en Sargadelos, experiencias a máis que fan que esta comarca que xa é moi cosmopolita, pois sexa moito máis nese tempo, porque ven xente de todo o mundo, non? Xente de todo o mundo, galega ten tamén posibilidade de estar aquí? Sí, ten posibilidades, bueno, é moi fácil participar, simplemente solicitalo, logo hai que facer, desgraciadamente, unha selección, porque xa digo que non temos máis postos que para 60, 70 persoas, e o que tratamos é de que haixa xente de todos os lugares, que haya unha representación de distintos lugares xeográficos, de distintas profesións, de distintas idades, de distinto sexo, etc. Falábamos, estuvemos pois a ollar unha reportaxe na que de algún xeito pois se relataban os orixes, o nacemento do que hoxe pode ser Sargadelos, e o importante que foi a figura do Marqués de Ibáñez, do Marqués de Sargadelos, pois para todo isto. Que sería podese imaginar os Sargadelos de hoxe sin Isaac Díaz Pardo? Home, creo que non, porque Isaac Díaz Pardo é o creador de Sargadelos, e Sargadelos ten unha peculiaridade moi forte, non? Personal, tanto Isaac Díaz Pardo. Falounos vostede de todo o que este proxecto, a máis, por suposto, da cerámica, pero o máis coñecido quizáis é a cerámica, e a cerámica Sargadelos fai que o nome de Galicia, que o nome de Cervo, que o nome da Mariña Luguesa, pois vai a todo o mundo. É moita produción que vai para fora de... Pois aproximadamente o 60% se vende en Galicia, un 30% no resto de España e un 10% restante na exportación. O que de algún xeito leva ese nome de Cervo, pois tamén a todo o mundo. Moitísimas gracias, Santiago Sineiro, por estar aquí, e nos despedímonos dende estas terras de mar, dende estas terras de homes de mar e de homes de industria, como vimos de ver hoxe. Falaremos outro día do mar, pois con choiva de primavera. Moitas gracias por estar connosco e volvemos mañá.